ICNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ICNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño e programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ICNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ICNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías. A Escola Infantil Municipal abrirá o 1 de abril o prazo de presentación de solicitudes para o vindeiro curso escolar 2011-2012, que se iniciará no mes de setembro. Este prazo é válido tanto para os nenos e nenas que optan a reserva de praza por estar xa inscritos, como para os novos ingresos. As inscripcións poden realizarse na propia Escola Infantil ata o día 15 de abril. Os modelos de solicitude estarán a disposición dos usuarios na propia escola e deberán ser cumprimentados e entregados no propio centro, acompañados da seguinte documentación: fotocopia do DNI de pai ou nai ou titores, fotocopia do libro de familia, fotocopia das últimas nóminas e declaración da renda da unidade familiar, fotocopia de ser demandante de emprego en caso de selo, volante de empadronamento familiar a solicitar no Concello.